O Concello de Noia recuperará a esencia dos San Marcos cunha ampla proposta festiva na que se inclúen actividades para todos os públicos. O eixo das celebracións será a Feira Cabalar, que terá lugar o sábado 25 en San Lázaro, organizada este ano pola Asociación Serra do Barbanza. A partir das 10:30 da mañán empezaremos cos concursos, vale? No cal este ano prolongarase hacia a tarde hasta a partir das 5 da tarde, máis ou menos. Despois imos ter unha prueba de andadura federada, vale? Vai ser unha prueba puntuable po campeonato galego, que creo que nunca en Noia estivo, vale? E, a parte disso, pois imos ter máis hacia a tarde xa teremos paseos para ninos gratuitos pola estribada ecuestre e tamén teremos unha exposición de cabalos percheróns, vale? Vidos de Santiago e de arredores. Por terminar, pois, o que teremos vai ser un espectáculo ecuestre, vale? Por aí, sobre as 8 da tarde. Aínda que o sábado será o día grande, xa o venres haberá un aperitivo cunha ruta a cabalar ata a Capela de San Marcos e o posterior curro polo casco histórico. Empezaremos o día 24 cas tradicionais dianas e alboradas e xa pola tarde xa habrá o primeiro contacto, digamos, que cos cabalos. Vai haber unha ruta ata a Capela de San Marcos e despois pola tarde, por primeira vez, vamos a ter un curro de cabalos salvaxes polo casco histórico. Vai percorrer desde as Portas do Mar, vai atravesar a Rúa do Curro e vai chegar hasta San Lázaro. Vai ser unha solta de animais que colaborará tamén a Asociación de Montes de Baroña, vale? Que é unha asociación comunal que tamén vai a estar presente neste San Marcos. A música será outro dos pratos fortes con sesións vermú e actuacións nocturnas, entre as que destacan orquestras como Trébol, New York, París de Noia e Nueva Línea, bandas como La Guardia ou sesións DJ con temática dos 80. Dende o Concello destacaron a importancia dunha festa como San Marcos para Noia, non só pola súa arraigada tradición, senón tamén pola importante dinamización que imprime o tecido comercial e hostaleiro. A Feira de San Marcos de Noia creo que é unha feira que non é só querida e apreciada polos noieses, sino por toda a contorna. Creo que é un referente importante e sigue sendo un atractivo e unha chamada de Noia a todos a súa contorna e a súa veciñanza de que participe nesta feira. Sempre tuvo un impacto económico moi importante o San Marcos en Noia. Eu recordo, sendo pequeno, o impacto que tiña incluso no comercio. Hoxe tamén, por circunstancias, como decía, o comercio foi evolucionando, pero pese a eso sigue sendo moi importante en outros aspectos como pode ser a hostalería, non?